Vale, imos entón ir lle dando e así. Bueno, habrá que saludar, claro. Benvidos ao cuarto capítulo das inusitas aventuras de Guiná Bellán en Persona 4 Golden. No último capítulo conseguimos por fin loitar dunha vez. Que de feito teño como título, me parece, como título de stream, loitaremos outra vez hoxe ou algo así. Porque Efectivamente. honestamente o dubido. A ver, non nos queda tampouco tanto para a primeira dungeon. A medias, porque daste conta que a primeira dungeon entramos así como en dúas etapas. Sí, pero de feito en 2 días. Sí, pero ti eres consciente do que nos está levando cada día. E ademais, o primeiro día, o que ven agora xusto despois, vai ser lixeiro, penso eu. Pero o seguinte vai ser interesante. Porque ademais temos un boss. Sí. Bueno, hoxe pola noite chove. Aparecerá algo na televisión? Por certo, os que esteades por aí, si vedes que hai algún problema co audio ou tal, avisádenos, porque eu en principio non me estou oindo a min mismo e se fai falta mover calquera cousa, pois iso, avisádeme por favor e gracias. E xa o toqueteo eu. Vale, en como se chaman, noticias relacionadas, que eso seguro que está moi mal traducido. En noticias relacionadas, os meteorólogos predín unha densa néboa ao longo do ano. Ao longo do ano, menudos meteorólogos, a verdade. Que é eso? Entendo que o que están predicindo é que vai haber constantes episodios de néboa ao longo do ano. O sea, Sí, sí, pero unha de feito predicción. bueno, dicía néboa pesada, que van a ser unha néboa densa, pero é unha predicción así un pouco curiosa, sí. A rexión leva visto cantidades anormais de néboa nos últimos anos. A causa deste cambio climático todavía é descoñecida. Calquera que sexa a razón, os residentes da área de Inaba deberían ter sumo cuidado. A nosa emisión desta noite foi extendida para traervos as últimas novas no incidente de Inaba. Estamos agora a medianoite. A imaxe está aí de novo. Parece que se as condicións se cumplen, podes velo todas as veces que queiras. Unha silueta apareceu. Parece unha muller. Parece estar vestindo un kimono. A imaxe está tan desenfocada que non podes recoñecela. Que non. A recoñecémonos? Bueno, nos ten un pouco de trampa. Sí. Pero tamén é moi evidente. Pois non sei, porque como xa non é a primeira vez que vexo isto, como se chama? Que pasaría se tocas esa imaxe na canle de medianoite? Serías capaz de tocar a persoa na pantalla? Más decisiones? A imaxe desapareceu. Deberías... Ui, que acabo... Deberías falar con Josh que os outros disto mañán. Decides acostarte por hoxe. Pois me preguntabas que tal. Empecé a ver a segunda temporada que saiu agora do Alienista. Sí. É unha serie que me fai moita gracia porque as etiquetas que ten Netflix son psicolóxica, a tempo, decir, a fogo lento, perturbadora. Eu como, sí, é perturbadora. Entendo. Isto é... Benvido. Non te alarmes. Estás profundamente dormido no mundo real. Invoqueite aquí dende os teus soños
parece que fuches invocado a habitación de terciopelo. E así atopámonos de novo. Este é un espazo que só aqueles... Espera... Que só aqueles que dun xeito ou doutro firmaron un contrato poden entrar. Na túa vida diaria, inconscientemente escoitaches a chamada ao despertar e escolleches seguir o teu destino, escolleches seguir o destino da túa voz interior. Enacting. Uf, esta palabra é rara. Thereby enacting your glorious... Perdona que me atasque que esta frase... De esta forma. Thereby, de esta forma. Sí, enacting é o problema. Enacting. Sí. Sí, é complicada. Voy a mirarlo. O sea, perdón, que... É algo así como que deste... no, que deste xeito... Espera, caleolo neste... Disculpade. Estou probando teclas. Igual a lío. Non terás por aí os controis do... Mira, porque a pregunta precisamente contesto. ¿Qué hay a decir? Pues no sé de ti, pero se eu estou dormindo me invoca aos meus soños un señor da siniestro. Máis que un soño diría que un pesadelo, pero... Bueno, non dou topado logo aquí neste no teclado. Non dou topado logo no teclado. Bueno, basicamente que nos levou o noso glorioso despertar. Perdona de que me rayase tanto con esta movida. E agora vexo que Igor nos acaba de dar a chave de terciopelo. Creo que é a E. A E? Sí. Pois non me pilla. X, perdón. X. Hostia, que ben. Perdón. Vale. Na túa vida diaria, inconscientemente escoitaches a chamada ao despertar, escolleches seguir o destino da túa voz interior, alcanzando así o glorioso despertar do teu poder, vale? Debe ser unha traducción máis ou menos razonable esa. Colle isto. Dende esta noite eres o noso hóspede nesta habitación de terciopelo. Esto estaría ben no momento que estemos en mazmorra explicar cal é a referencia. A da habitación de terciopelo. Sí. Sí, bueno, isto é unha cousa bastante recurrente na saga, pero no, pero aparte de unha referencia literaria, logo xa comentamos. Bueno, vale, pois xa o comentaremos. O teu destino requerirá que pulas o teu poder e para iso inevitablemente precisarás a nosa axuda. Hai só un precio para esta axuda. Debes cumplir o contrato e asumir as responsabilidades de todas as túas decisións. Eu estaría flipando, supoño. Co sonoriz digo... Co contrato. A ver... no, co de que un señor narigudo me fale en soños. Bueno, conste que... No, pero non está, agora xa non está soñando. O sea, cando estás soñando é como que ten todo moito sentido, e cando despertas é cando dices que acaba de pasar aquí. Pero o tema é que na Velvet Room non sei hasta que punto estás soñando. É como unha sorte de soño lúcido. Bueno. E de feito hai máis referencias que temos que explicar. Porque, por exemplo, a Igor o Igor, vamos a chamarlo Igor porque estamos acostumados a chamarlo Igor, pero é unha referencia ao típico lacayo de Dr. Frankenstein nas películas porque no libro non sale.
Sí. Margaret, Elizabeth, Caroline, Justine, Lavenza, Theodore, sí, Theodore tamén, son personaxes de Frankenstein no Moderno Prometeo. Ah, non pilotaba eso. Bueno, Eh, será esta saga ten moitas referencias a dúas cousas. A filosofía de Carl Gustav Jung, digo filosofía, o psicoanálise de Carl Gustav Jung, aínda que é máis filosofía que a de psicoanálise, a novelas decimonónicas, sobre todo de terror. correcto. Bueno, está ben por agora. A persona que obtiveches é un lado de ti que que se amosa cando te enfrontas ao mundo ao teu redor. Eh, quizáis poidas pensar dela como unha máscara de determinación que levas para como se chama? Para enfrontarte a varias dificultades na vida. A túa habilidade de persona a túa habilidade de persona supoño que sí. Sin embargo, é a do comodín. Comparado a outras é moi especial. É como o número cero, valeiro, e ainda así contén infinito potencial dentro de sí. Isto a nivel matemático é mentira, pero vamos a deixalo. Aparte de que funcionaba bastante mellor co protagonista de O3 que con Narukami. Sí, supoño que sí. Guai tempo que non xogo a iso, pero bueno. A habilidade de persona é o poder para controlar o propio corazón de un. O corazón fortalecese a través dos vínculos. Conforme formas vínculos involucrándote con outros, no, relacionándote con outros, os teus vínculos sociais Se desenvolveránse gradualmente. Perdón. O poder destes vínculos sociais é o que determina as túas habilidades de persona. Eu diría que nesse sentido máis as habilidades da túa persona, pero sí. Sí, pode ser, que controlar o propio corazón. Falarlo, dicirlo canonones, tío, que estás lindo, Sí, é relativamente máis fácil. Fácil. Os vínculos sociais son precisos para maior fortalecemento da túa persona. En ocasións perdón, para máis que fortalecer a túa persona. para máis que fortalecer a túa persona. Vale, en ocasións axudaránche a alumiar o camiño cara á verdade que estás buscando. Bueno, isto xa onde te levará o teu recén despertado poder do comodín. Agardo no, espera, estou impaciente por camiñar o camiño do teu destino xunto a ti. Ata que nos volvamos a ver. Vale. Ei. Víchelo onte a noite, verdade? Non fun capaz de recoñecer a persoa que salía, pero Vamos a ignorarlo. sí, pero non podemos ignoralo. Comprobémolo despois da escola. Quizáis Teddy poida dicirnos algo. Se resulta que alguén que tiraron a alguén outra vez, pode que haxe un culpable detrás disto. Pode que de verdade haxe un culpable detrás disto. Incluso si é algo dentro dese lugar o que está matando as víctimas, se alguén está usando ese mundo como unha arma, é imperdonable. Temos que atopar a culpable, non importa como.
non hai xeito de que a policía poida resolvelo. Quen creería que os asasinatos se perpetran tirando a xente dentro dunha televisión? Vale, tes a guía por aí? Sí, esta non é unha decisión relevante. Temos decisións relevantes de aquí o... De aquí a primeira dungeon, non. Da primeira dungeon creo que tampouco. Vale, no. O importante son os días 16 e 17. Si hai... Non hai nada. YouTube. Eu que sei. Let's bring an end to this. Rematemos con isto. Falemos coa policía, digo eu. Sí, é que eu non quero dicir temos que ser nós, porque sona, non sei, demasiado... Fantasía de... decir, fantasía de poder, sí. No, aparte, é decir, non é fantasía de poder o termo que busco, é como unha ilusión moi jodida. Sí. Sí, estou de acordo. Ah, bueno, por certo, non me arrepento demasiado de no pasado directo non ter escollido correctamente a opción que tocaba, porque non sei se sabes cal era a opción que tocaba, pero era cando íbamos a entrar na televisión, había que responder estou preocupado por chi, E era como, a ver, podemos partir a cara a calquera dos dous dunha patada. Por que estás preocupado por unha persoa que está moito máis tal que a ti? Sabes, tratei de meter a miña cabeza dentro da tele onte pola noite, como ti fixeches. De feito funcionou. Creo que podo facelo agora porque teño o mismo poder que a ti. Persona, non? Pode ser que obtivésemos este don de alguén específico para poder resolver o caso. Filemón, pero non ides ver deste xogo? Sí, bueno, claro, que de Filemón, bueno, o de Filemón a partir do 3 é un pouco máis confuso, un pouco máis, non sei, como de fondo. Cada vez que apareza unha mariposa azul extraña, chamase Filemón. Sí, eso é correcto. Then again, inda así, ti conseguiches meterte na televisión antes de... no, vale, conseguiches meterte na televisión optar o teu persona primeiro, é dicir, antes que a él. Sinto que mentre estés comigo podemos atopar o culpable e resolver este caso. All of the Home. Ben, fagámoslo. Home, eu só digo que isto, que ia ser canónico se non fora porque xaponeses. Sí, incluso con tanto misterio revolvéndose ao vosso redor, yo es que está dando o mellor de sí para avanzar. Sintes unha leve... Que cojones é isto? Nada, unha amizade comezando entre Joske e ti. Paso. Básicamente o que di Paso de traducir literalmente as palabras que se buscaron. I am thou art I. Vos sodes eu son vos. Establecestes un novo vínculo. Me cago na tos dos pitos. Vale. Acabome de perder o tal, pero acabamos de formar un vínculo e con isto creamos o vínculo social da Arcana do Mago. E sientes como o poder do... Vale, dice, conforme formas un vínculo con Joske, sientes como o poder do teu corazón se fortalece. Recuerdas as palabras de Igor. Acabamos de lelo literalmente, por favor. As habilidades dos persona é controlar o corazón de un mesmo. E o corazón fortalecese a través dos vínculos. Conforme formes vínculos con outros, ao teu redor, os teus vínculos sociais, vale, igual é traducir bonds por vínculos e social links por vínculos sociais. Fai un pouco repetitivo o diálogo, pero non me pidades máis agora. O poder destes vínculos sociais é o que determina as habilidades do teu persona. Vínculos sociais. Será este vínculo con Joske do que Igor estaba falando?
estableceches o vínculo social con Yosuke Hanamura da Arcana do Mago. A determinación de Yosuke na batalla foi millorada. Agora Yosuke pode levantar a un aliado. Sí, un aliado derribado durante a batalla. Por certo, neste xogo, cando estás derribado, no seguinte turno te volves a levantar. É dicir, o de... Como se chama? O de non levantarte hasta... O sea, o de perder un turno, creo que solo no Persona 3. Creo que sí. Oh, Chie. Sobre onte sentimos terte preocupado. Iso non importa agora. Yukiko está aquí? Está Yukiko aquí? Yukiko? No, polo menos non a vin hoxe. Tío, que debería facer? Ei, o que estabas falando ¿Es real? es real, sí, pero en plan cando estábamos falando, porque non nos vemos dende o día anterior, bueno, en fin. Xa sabes, o de como a xente que aparece na calle de medianoite está relacionado co outro mundo. Estábamos falando diso xusto agora. Estábamos pensando en comprobalo despois. A persoa que apareceu onte en televisión creo que era Yukiko. Ves como é a única inteligente? Sí, un pouco sí. Ese kimono parecíase moito o que leva na pousada. Vestiu uno onte durante a entrevista nesa entrevista hai un par de días. ¿No? ¿Cómo espera? She worked during that interview a few days too. ¿Qué? É como que ese kimono parece o que... No, é simplemente a construcción. En plan, vestiu uno durante aquela entrevista un par de días tamén. En plan, a entrevista durou un par de días ou que... Hai un par de días. Sí, pero é que tú non é a Go. Puxeron tú, non a Go. Sí. Entón, a mí como que me cortocircuitou algo. Ten que estar dicindo a Go, ten que estar dicindo aí un par de días, pero eso non é o que está aí escrito e me estaba cortocircuitando a mente. Perdón. Preocupeime, así que mandei un email onte pola noite. Bueno, non sei se mandei un email ou mandei unha mensaxe. Igual lle mandou un SMS. Dios, un SMS. Costa que ten sentido porque este xogo é bello, o sea, é bello. Queres decir? Home, é do 2005, 2006, 2007, 2007 creo. Sí, daquela non a maior parte da xente non se mandaba whatsapps. Non existía WhatsApp, acaban de empezar os smartphones. Claro, te mandabas un SMS ou te mandabas algo por 20 ou Dios 20. Ou pode ben ser un email. O que pasa é que deberíamos dicirlo como dicía nun capítulo bello dos Simpson, un Emilio. Bueno, o que fose, sabes? O sea, 2005 igual hasta Messenger. Pero bueno. Que recordos. Somos bellos. Chameina antes in the evening. Onte pola noite, supoño, ou onte a tardiña. Chameina onte a tardiña e dixo que hoxe viría a escola. Eu cálmate, visualizamos o escenario. Todavía non recibiches novas dela? Non. Resumes a información que conseguistes no outro mundo a Chie. Que significa que supón iso? Espera, estás dicindo que Yukiko foi tirada dentro? No, que tiraron a Yukiko dentro, perdón. Non sabemos todavía seguro. Queremos comprobar se está a salvo primeiro. Chamada de novo.
Nada bo. No, nada bo no. Nada. Saltoume o contestador. Non está respondendo. En serio? Entón Yukiko está dentro dese sitio? Para! Algo debeu... Tenía que facer algo, como un recado ou así. Ah, podería estar xogando na pousada. Non sería... Se ese fose o caso, non sería capaz de responder o seu móvil. Sí, pero saltarías a escola por iso? Chamarei a pousada. Teño que ter o número por aquí en algún sitio. Vamos, Yukiko, colle. Oh, ¿está Yukiko? Ya. ¿Sí? Crasheó a tu cámara. Ah, de vicio. En plan, mira oportunamente, muy gracioso. Sí, esto no vende ahora. Qué de vicio. ¿Qué está pasando? Un segundo, ¿eh? Vale, perfecto. Vale. Yukiko? Gracias a Deus, está aí. Ah, ajá, xa vexo. Ajá. Nada, non era nada. Chamareite logo. Estaba na pousada. Dixo que tiña que axudar cunha reserva dun grupo moi grande que tiña que... Ah, no, dixo que tivera unha reserva dun grupo moi grande que tivera que axudar. Si, agora que o penso, non é a primeira vez que pasa. Polo menos pasa unha vez ao ano. Dixo que estaría tamén na pousada mañán. Por eso digo que esto sigue siendo explotación infantil. Bueno, explotación de menores, porque infantil tampoco, pero de menores. Sí, unha que se le fixo toda a vida, pero vale, o sea, na miña familia había algo diso. Un parente meu hacia atrás, un par de xeracións hacia atrás, que tiña unha carnicería, cada vez que se lle casaba un fillo tiña que contratar un traballador, e eso era unha desgracia. Joder, ya es que me tienes preocupado por nada. Vale, pues estaba perfectamente ben. E estabas con iso de está Yukiko dentro dese sitio. Sinto. Pero hai un motivo para que pensásemos iso. Así, cal. Bueno, pensamos que... Como se chama? Que a xente aparece na calle de medianoite porque xa estiveron nese mundo. Quero dicir, ten sentido, non? A xente que aparece na televisión é porque está dentro da televisión. Creo que das Una cousas... lógica incuestionable, la verdad. Que una lógica indiscutible. O sea, ten bastante máis sentido do que parece. Sí. Pero Yukiko pero Yukiko todavía está aquí, no noso mundo. Quizáis que iramos ver de que vai isto. Vaya forma rara de decirlo. Queremos ver de que vai, que é o que pasa con isto, de que vai isto. De acordo, reunámonos en Yunes despois da escola. Explícase a Chi en detalle o que pasou onte pola noite. De acordo, iso é máis que suficiente sobre as miñas aventuras. Sí. Me parece que se non tivese visto ese sitio de primeira man, nunca teria crido unha historia como esa. Xa, ni que o digas.
De calquera xeito necesitamos saber que é o que está pasando dentro. Unha pena que haxa tantos clientes ao noso alrededor. Esquecíame que estaban de oferta, que estaban de rebaixas no departamento de electrónica. Como imos facer? Imos falar con ese tal Teddy? Xa o teño. Vide aquí un segundo. Trata de meter a túa man e chamalo. Estou seguro de que ese oso está eu que sei, camiñando por aí alrededor da entrada. Está pasando pola entrada. Ei, chie, ponte por aquí. Fagamos unha parede. Fagamos xuntos unha parede. Unha parede? Tratas de contactar con Teddy. Algo te morde. Algo te morde. ¿Qué pasó? Shh, non tan alto, idiota. Tío, iso é unha mordida? Estás ben? Estou ben, non pasa nada, creo que vou a chorar. Creo que vou a chorar. Perfecto. Isto pasoume, tío. O sea... diría que ao final, que era eso non lle morderon, pero por outra banda, mordeulle un oso de peluche. Vamos, non chores. Deu ser ese oso estúpido. Algo así pasoume, en plan de decir, creo que vou a chorar aí nunha esquina e tal, e de que me dixesen, no llores tal, e eu como, a retranca ben, ¿no? O sea... E me parece unha explicación plausible para o que acaba de pasar. Sí. Ei, ti, sabes que estás aí? Oh, é isto un xogo? Non é un xogo. Podes sentir a calquera que este aí dentro agora mesmo? Quen é calquera? Son o mesmo oso solitario de sempre. Me encanta porque Teddy podría pasar por Polifemo, en plan que gañe un que entre y diga ¿quién es? Son ninguén. A mí lo que me gustaría saber es cómo se supone que isto é un oso, pero bueno, a ver, botando O sea, de imaginación. A ver, un poco como Morgana, pero por lo menos Morgana se convierte en un gato de verdad. Sí. O que se convierte en un tío que tenga una hostia encima bastante importante. No, hombre, este señor Pinocho se convierte en un neno de verdad. Sí, é bastante extraño. Non sei no xogo, pero polo menos no anime daban bastantes ganas de darlle unha colleja. E aquí tamén. Esta... Oh, Dios, es horrible. Pero ¿qué palabra está con qué palabra está facendo? Barren, ostras, vale, pero este lugar está tan desoladoso. Vale, xa está, xa o traducín. Seguramente non é bueno, sí, desolado, tería que mellorar un pouco a construcción, pero xa está, desoladoso. Desoladoso. Para. Entón, non hai ninguén dentro. Estás seguro? Non minto, o meu nariz está funcionando igual que ben que sempre. Vale, moi ben. Vou avisar a Yukiko de todos os xeitos. Xa que vai estar ocupada este fin de semana axudando na pousada, dubido que vaya a ningún sitio soa, pero ainda así. You'll walk with her to school. Xa, irás con ela ao instituto luns, non? Claro, irei recoller a casa. Quizás se topemos máis información sobre a cana de medianoite de hoxe pola noite. Rezad os vosos cruzados dedos para que todo isto sexa un malentendido. Evidentemente non. Cal é o teu número?
Chamareite cando vexo xa pola noite. Que dicías isto? E isto é, por suposto, a lei de Murphy. Nunca pode ser... Nunca pode ser as cousas ben. A probabilidade de que a tostada caia polo lado da marmelada é directamente proporcional ao precio da alfombra persa que tes debaixo dos pés. Sí. Intercambiaches números de teléfono con Joske. Hai unha cousa curiosísima que é que estos dous tipos intercambian o número de teléfono con toda naturalidade. Pero despois, cando lle tes que pedir ás rapazas o número de teléfono, requires un coraxe de 4, nivel de coraxe 4 sobre 5, é dicir, necesitas estar facendo unha segunda run para pedirlle o número de teléfono ás rapazas sin dicirlle que é para investigación. É como... De acordo, non sei. Sempre me chamou a atención. De feito, cando lle replicamos ao profesor, pensei que era unha escolla desas, que non as podía escoller na primeira run. Nada que. Que estaba mellor construído, era posible. Sí, vale. Non vos olvidais de velo xe pola noite. Era de verdade Yukiko a que apareceu onte pola noite? Precisas ver a Cale de medianoite outra vez. En serio, o sea, antes te queimaba máis a ti, pero cada día me queima máis o monólogo interno. É bastante cargante. Parece que xa topamos todo o que se podía topar aquí. E ainda así non temos nada que apunte a un sospeitoso. Non sabemos sequera se isto é un homicidio. Que outra cousa pode ser? Non hai ningún xito de que un corpo pode acabar así por accidente. Sei no. A menos que... Todavía non atopamos a causa da morte para a primeira víctima e agora xa temos unha segunda. Se isto é un asasinato, non cabe duda de que estamos lidiando cun solo perpetrador. Pero se iso é verdade, que demos está pasando aquí? Sabe, ao principio pensei que sería que tería que ver con ese triángulo amoroso. De todo o mundo. Non, a cantante Misuzu Hiragi ten unha coartada sólida. Estaba actuando alén dos mares e o seu rexistro telefónico demóstrao. E lembra, o único motivo polo que o escándalo se fixo público foi porque Hiragi o filtrou aos medios. Ninguén se poría a sí mismo baixo sospeita dese xeito se tivese o asasinato en mente. Bueno, niso tes razón. O mismo con Taro Namatame, o seu home. Non importa canto o interroguemos, nada o vincula aos asasinatos. Leva traballando na cidade polos os últimos 6 meses. Parece que estivo aquí recentemente por a causa do escándalo, pero he was swamped with work back home. Pero estaba atarefado co traballo na casa no momento do incidente. Hai testemunhas e outras evidencias que o sitúan na súa oficina esa noite, a noite que Mayu Miyamano morreu. E non podemos atopar nada que amose que Yamano fixo contactarse con Namatame antes ou despois da súa desaparición. Escoitaches que a carreira de Namatame caeu en picado. Despediron a súa posición de secretario. É case tan víctima como esa Yamano. Bueno. Sí, estou de acordo. Coa diferencia de que a ela a mataron e a el non. Pero
E despois temos o segundo caso, Saki Konishi. Pero ela foi quen ela foi quen descubriu o corpo de Yamano, pero non me creo que o asasino. No, pero non creo que o asasino a matase para. Ah, isto en inglés é moito máis fácil que en castelán. Para silenciarla. No, sí, o tema é, pero non creo que o motivo, esa é a construcción que estaba buscando. Non creo que o motivo fose que o asasino quisese silenciala. Pues a mí me parece Como? A mí me parece totalmente lógico, Dojima. Sí, pero supoño que o vai explicar agora, porque a él non lle parece lógico, porque tal. Foi asesinada bastante despois de ¿cómo se chama? Despois de que de ter avisado de ter atopado o corpo. E o culpable non a escondeu. Iso quere dicir que quería que fosen atopadas. A outra conexión que temos é que asistía á mesma escola que a filla da pousada. Bueno, a filla dos donos da pousada onde Yamano se estaba hospedando. Pero non me parece suficiente como para construir un motivo. Este tipo de coincidencias son comuns nunha vila tan pequena como a nosa. Sí, escoitei ese punto de vista nas novas tamén. Que? A historia da pousada xa está como se chama? Is out already. Estas son os medios. Sí, estás en os medios, supoño. Como que sempre busco darlle unha volta máis aos diálogos e nunca son capaz. Xa o teño. Que tal isto? Quizáis había unha cousa sobre o cadáver que só Saki Konishi sabía. E o noso culpable matouna para manter iso, aquilo que fose un segredo. De calquera xeito, o único que podemos facer é seguir investigando a calquera relacionado coas víctimas. Y claro, porque Dojima o toma tan pouco en serio, con razón. Sí. A ver, a verdade é que é unha idea bastante peregrina. O noso culpable ten que ser alguén en Inaba. Está esa a túa intuición de detective está xa traballando? Cara de, por favor, Adachi, tómate isto en serio. ¡Nunca! Somos policías, non tal. Dos espectadores, somos os únicos que estamos vendo o noso directo, ¿no? Pues, son policías, es decir, solamente se dedican a pegar a xente en manifas. Digo, benvido. Vale. Vale, levamos unha hora. Cuestión. Vamos ou... O sea, pasamos ao día seguinte ou que? Súseme decir, polo pronto, garda, fai como ves que me están chamando. Estánme chamando. Vale, pois... vale, dádeme un segundo que vou a ver de silenciar o audio deste home. Porque... Vale. Agora non deberíades estar oindo o audio do escritorio. Porque tampouco me interesaba que se filtrase... non sei. Non sei se el xa se silenciou, pero por se acaso. Non se silenciou. Pois non estás escoitando, pero eu sí que o escoito. Eu que sei. Vale.
Sabes que vou a facer? Vou a salvo que el volva agora. Volví. Volviches, vale, que entón xa te de silencio audio del escritorio. Que escoitabas así un pouco de fondo. Sí. Penso que non se escoitou nada importante, pero dixen, mira, vou a silenciar e nos curamos en saúde. Vale, non sei. Creo que hai un punto de guardado antes de entrar na mazmorra, así que podemos seguir un ratiño máis. Realmente o que queda é un pouco preparacións. Pois vamos a ver a tele. Que vende armas a estudantes de instituto. Despois antes estaba Agos, non sei se sigue co Minecraft. Supoño que os números máis altos que chegamos a ter aquí en directo foron máis ou menos cando empezamos e cando supoño que Agos nos fixo un host ou algo, non o sei. Estaba automatizando a escravitude dos aldeanos, estaba automatizando o capitalismo. Dito por él, Sí. Vale, maravilla. Boas noites. Esta noite a princesa Yukiko ten unha gran sorpresa. Voume axenciar un tío bueno. Eu que sei. Princesa busca granxeiro. Algo así. Se vai a xenciar un aren de tíos potentorros. Bueno, sí. Y básicamente eso es lo que acabamos de ver. Sí. Recordo no anime a Narukami intentando grabar a Canle de Medianoite cada vez que salían cosas de este rollo. O sea, o de Rise, que era como máis heavy que isto, sabes? Porque aquí ponen yo primeiro plano tal, pero é que Rise creo que directamente non sei se salía en bikini xa, sabes? O sea, non sei, o de Rise era bastante máis exagerado que este. E entón vías a Narukami aí todo cos ollos moi abertos e pulsando seguido o botón de gravar, e logo cando acababa a Canle de Medianoite reproducía e veía que non se grabara absolutamente nada. Era moi divertido. Vale, definitivamente será Yuki con a Canle de Medianoite. E ese Yosuke. ¡Ey, bíchelo! ¿Qué es eso? Esa era Yukiko segurísimo. Parecía ela, quero dicir, incluso dixo o seu nome. Pero non se parece que estaba dicindo cosas un pouco raras? Parecía como se estivese nun programa deses... ¿Cómo? Granjero busca esposa. Nun reality de esos de baixo presuposto. ¿Pasaría isto a última vez? ¿Qué está pasando aquí? Intenta contactar con Chi. Tens razón. Fagamos que contactela con Yukiko. Mañana é domingo, así que podemos atoparnos en Yunes a primeira hora da mañán. Prometiches reunirte con Yosuke mañán. Vale, sí. Oh, sí. Que ben. Oh, bons días. Parece que solo Nanako está aquí. Onde está teu pai? Levantaste este cedo hoxe. Levantaste este cedo hoxe. Papá levantouse cedo, así que levanteime con el. Dixo que iba a chegar tarde.
se te vas, Nanako quedará soa na casa. Por outro lado, tes asuntos importantes con Yosuke hoxe. Vas a algún sitio? Sí, voy a Yunes con meus amigos de verdad. Si lle dices que vas a Yune, esa nena se apunta, que o jodido. Por eso digo. Estarei ben. Sei cuidar de min mesma. Así que, bueno, o tempo este fin de semana será perfecto para sair. Respecto ao tempo da semana que ven, vai sair o sol. Debería tender a roupa. Non ibas a algún sitio? Decides salir. É como, nena, que tamén teño dereito a ver o tempo. Vale. Agora vades a ver as neuronas. Lamento a tardanza. No, espera, perdón polo retraso. E ao que eu contestaría. Bueno, eu seguramente non contestaría, pero iso non me molesta, que me molesta que chegues tarde. Atopei algunhas cousas que podemos usar no armario da miña casa. Mira estas! Bien. Unha espada e unha daga. Sí. Este señor é un psicópata en potencia. Temos nosas personas, pero un pau de golf non é demasiado fiable como arma. Así que, cal se gusta máis? A katana, a nata, ninguna das dúas. Vamos a ver. Eu quería unha AK-47. Porque se non te desachos, traémolos nós, arados de ferro e Kalashnikovs, pero non sei, eu que sei. Voulle dar a katana porque é a arma do prota, pero que desgracia, le verdad, que te da la vida. You've got discerning Tesmo Gust. Okay. Espera, que Yunes vende armas. Esta é unha exclusiva de Yunes. Me supoño que creo que é unha katana de imitación, pero Sí, pero me cago en todo. Sí, hai a folla é falsa de todos os xeitos. Home, que queres te diga? Entre o palo de golf que ten un chisme pesado na punta e un trozo de plástico o de aluminio con forma de espada, creo que me quedo co palo de golf, Sí. Pois eu sabes, creo que estaría ben coas dúas. No, mira, entendo o funcionamento inteligente de dúas armas, pero creo que non é a katana a arma coa que queres facer iso. Home, de feito, unha das escolas de dúas armas famosas é xaponesa, pero con ese chisme tan grande no, porque se o ves, se comparas co tamaño su tamaño. Ti está lo vendo, pavo. Sí, estou vendo. Cando se ponga a batacos. En plan, vas matar moita xente así. Bueno, peor é que seguramente sí. ¿Así? ¡Oh, sí! Está como... Vasme a sacar un hoyo, cabrón. ¿Qué tal así? ¿Qué a este paso? Vai me decapitar a mí. Me cago en todo. Dous, como se chama? Dous xóvenes sospeitosos, un armado con múltiples armas. Solicito reforzos inmediatamente. Porras, quero dicir, non é o que parece, non as roubamos, iso é o que máis che preocupa. Supoño que non me importa. Posesión de armas, non? E que aparte vamos a suxerir que roubamos.
De calquera xeito non estamos facendo nada malo. Déjate los huevos. Solo somos dos rapaces normais que lle gustan as armas. Eso non suena, non suena demasiado ben. Pon as armas sobre a mesa. Escoitaremos a túa historia na estación de na comisaría. As mans onde as poida ver. Dixen agora. Pero iso non é. Isto non é. Ainda por riba fallas pavientos diante da cara coas armas. Estás te resistindo a un oficial da lei. Estás baixo arresto. De hecho, Le vamos como sospeitosos a ti, a Yosuke. Esto era o que estaba esperando eu. hai que ser. Non parecías o tipo de persoa que puidese facer unha tontería deste calibre. Que foi yo que joder, non bichedes. Sabes que é o que está pasando na cidade? Temos homes en todas as partes da vila. Por Deus. Tive sorte de que estivese por aquí. Ou isto Acabaría isto o teu. teria No. acabado, como se chama? Ou isto teria acabado como antecedentes. Sentímolo. As túas armas foron confiscadas. Moi ben. Espera, entón a que desapareceu foi esa rapaza, a Maggie. Iso parece, pero solo unha estudante de instituto. Pode que se escapase da casa. Ei, dixo a Maggie? Entón, pensas que... Que pasou agora? Oh, nada. Estou bastante seguro de que... No, estou seguro de que xa vistes as novas sobre a investigación. Somos bastante sensibles con respecto a certas cousas. Podedes irvos, pero mellor que isto non pase outra vez. Perdade. Non este o rapaz que se está quedando na de Dojima? Podemos preguntarlle unha cousa? Sobre Yukiko, quero dicir, sobre Yukiko a Maggie, da pousada Maggie. Pasoulle algo? Podo dicilo? Bueno, si sodes amigos da señorita Maggie, que isto quede entre nós, vale? Recibimos unha chamada dos pais da señorita Maggie onte pola noite dicindo que non a podían atopar por ninguna parte. Como é fin de semana, os traballadores da pousada están moi ocupados e ninguén viu a señorita Maggie alrededor desa hora. Pero iso non quere dicir que sexa un caso, que haxa unha investigación. Pero como a xente ten aparecido morta nos días de néboa, pois somos un pouco sensibles non é a palabra. Estamos un pouco alerta con respecto a cousas como esta. Por certo, dixemos algo de estar pasando mal? Pasando mal? Bueno, esa presentadora, a señorita Yamano, estaba hospedando na pousada Maggie antes do primeiro asesinato. Parece que a señorita Yamano tivo algunhas palabras un pouco feas coa manager sobre a actitude dos traballadores a caros hóspedes. Isto causou o estrés que isto lle produciu a manager fixo que colapsase. E coa señorita Maggie sendo a filla da manager, seguro que tamén sentiu moi... Sí, seguro que lle afectou bastante o incidente. Por certo, deu a señorita Maggie algunha pista de que puidese deixar a casa? Porque senón
hai unha teoría por aí de si permanece cun perfil baixo por algún motivo ou outro. Ah, porras, creo que dixen demasiado. Non escoitastes iso, de acordo? Adachi, por que demos estas de parola cos civiles? E onde está o meu café? Sinto, leo agora mismo. Ei, esquece de que dixen nada, por favor. Esta incompetencia das forzas de corpos de seguridade do Estado, uso dico iso. Ai, Dios. O tipo ademais está solo para levarlle o café a Dojima. Ei, ese detective cree que Yukiko... Aquí estades. Que demos estades facendo? Estivemos buscando por todas partes. Digamos que hubo un pequeno malentendido. Contamos logo. De calquera xito, pasou algo con Yukiko. Yo es que un psicópata que leva armas a sitios públicos. Xa o sabedes? Estive chamando ao teléfono, pero non collía. Así que fun á súa casa e resulta que Yukiko desapareceu. Supoño que non temos outra opción que ir agora. Pero deixando iso a un lado, os policías están dicindo cousas raras. Pensan que Yukiko está escondendo algo. No, pensan que Yukiko se está escondendo para manter un perfil baixo. Aparentemente a nai de Yukiko colapsou porque... Como se chama? Biche de unha expresión que nunca tiven que traducir. En plan, porque estivo puteando. Porque a presentadora estivo puteando. Supoño que é iso. Sí. Pensan que... Pensa que iso lle dá un motivo e que o feito de que esa presentadora morrese... Right after her. Que? Xusto despois faina máis sospeitoso, vale. Morrese xusto despois faina máis sospeitosa. Que? Pensan que Yukiko o fixo? Pero que lles pasa? Ei, non me botes a min as culpas. Pues que a policía claramente moi lista, non é? Como que claramente? Que claramente a policía aí nada moi lista, non é? Sí, de novo, o máis listo é Dojima e, en fin. Yukiko Así se chega a xefe de policía. Xefe non é, a detective. Sendo o único listo da comisaría. Sí. Sí, detective que eu imagino que é lo que é inspector. O sea, digamos na graduación de aquí. Porque aquí non eres... Eu penso que non eres detective. Sí, pero sí. Bueno, Yukiko é a víctima aquí, maldita sexa, non a sospeitosa. Os dos están axitados. Mirade, temos que salvala. Gracias, Capitán Obvio. Claro, iso é o máis importante. Coa policía... Bueno, a ver, está ben como intervención porque estaban perdendo un pouco a calma. Coa policía na... Como se chama? Na pista incorrecta. Temos que ocuparnos nós. Eu vou tamén. E é definitivo. Vou a salvar a Yukiko, non me importa que. Estarás ben? Pero, tío, xusto nos acaban de confiscar as armas. Non podemos ir a man limpa. Armas? Coñezo o lugar xusto. Vamos, seguídeme. Vale, yo es que un psicópata, pero a esta tía tamén lle chega. Sí, esta das artes marciais. Por certo... no, esto non o teño aquí. Que igual... A ver, igual o teño un pouco baixo. Ainda que penso que é simplemente que casi non está vendo música neste momento. Vale, perdona de que se me acaba de abrir o mezclador de volumen. Eu creo que o que pasa é que non está vendo música.
E aquí estamos. Que clase de tenda é esta? Unha ferrería, supoño? Venden todo tipo de trapalladas de metal, como katanas e esas cousas. Sí, dame un pouco psicópata tamén. Non che parece extraño? Por que sabe... Por que coñeces este sitio? Ah, xa vexo. Viches demasiadas películas de Kung Fu e... non é iso. Escoitei a algúns rapaces da nosa clase falar sobre o sitio. Dixeron que que esta tenda vende armas e armaduras. A Mira, menores. esta ten boa pinta. Pero quizás sexa moi pesada. Non sei, Chi, sigo pensando que é demasiado perigoso. Entendo como te sintes, pero... Non o entendes. Non tes ni idea de como me sinto. Yo creo que podría morrer morrer Podríamos listo. Vou e non hai máis que falar. E non tengo nada máis que decir. Oh, alright. Los correctos. Os meus reflexos Me son de encanta que primeira. diante do Ferreiro. En plan, E o Ferreiro pasando de todo, en plan... rapaces morrendo. Demasiado común. Este é literalmente como en Morio, en plan... cantas mulleres morrían ao mes ou ao ano, me dá igual, sabes? O sea, vale. por culpa de Yoshika e Kira e ninguén se daba conta, en plan, era bastante curioso. E aquí pues me parece que pasa un pouco parecido, en plan, morre, fulanita podría morrer e o Ferreiro en plan, va, o típico, un adolescente máis morto, un adolescente menos morto, pues tampouco fai gran diferencia. Yo es que sendo pollas, Vale, isto é serio, non sabemos que é o que pode pasar dentro. Se non vas escoitar as nosas advertencias, deixamos aquí. Se insistes en vir, asegúrate de protexerte a ti mesma. sinceramente me fío máis de Chie que de estes dous. Protexéndose. Sendo unha persona responsable. Pero tío, que deberíamos coller? Ei, Yu, importache escoller as cousas para min? Eres o noso principal combatente neste momento, así que penso que deberías escoller, tío, que sexa... Como decía Goyo Jiménez, debes elegir, Mike, tú eres el líder. Tú debes decidir, toma 50 pavos. Vale, teño curiosidade por saber canto gustan estas katanas. Vale, ela xa colleu as súas cousas. Sabes, si levamos estas cousas por aí, pillaremos outra vez. Mal. Pero non é como se pudiésemos entrar en Yunes cunha... Non é como se pudiésemos entrar en Yunes con unha bolsa chea de equipo non sei, de armamento e que ninguén se dé conta. Por que non guardalo debaixo dos nosos uniformes? A puta katana. En plan... Do tamaño da metade de ayuda do cabo. Sí. En Non plan... veño problema. En plan, como se chama? Yo es que vale, porque yo es que levas dagas, pero a puta katana. A ver, compañeiro, o sea, ou empezas a levar que eu que sei, unha funda de contrabaixo, sabes? A puta katana debaixo do uniforme, ok. Sí que son un psicópata. Xa poden ter os pantalóns folgados ou o que sexa folgado. Me cago en todo. A puta katana. Non creo que a xente se fixe. Intentemos iso.
Chie vale, dividámonos ruinamos despois. Chie levaba unha lanza ou a lanza solo a levaba o seu persona? No, ela vai a hostias. Vale, entón a lanza leva o seu persona. Eso ten máis sentido. Me cago en todo, tío. É que penso na puta katana. Kanji ademais supoño que levará un machado para variar. Ou que leva Kanji? No teño ni idea. Bueno, a tenda estará petada pola tarde. Así que si imos xuntos a policía pode que sospeite de nós. Somos un grupo de 3 adolescentes subnormal. Vexamos na cafetería de Yunés. En plan, somos un grupo de adolescentes. Que farán os adolescentes nesta vila para que un grupo de adolescentes sexa sospeitoso? Vale. Preciso comprar armas de una persona con claramente pouca ética. Oh, viñeches a ver a miña arte? Por favor, mira ao teu redor. Tómate o teu tempo. Vale. Arma de Kanji é obxetos contundentes. Correcto. Compramos agora ou pasamos de todo? Pasa, pero todavía tenemos que hacer una compra, pero en otro sitio. Que temos que comprar Tenemos que comprar as latas de... ou Efectivamente. para os... Como diría un amigo meu, para los PMS. No, eso dice un amigo meu ou eso dice un streamer que eu vexo de vez en cando, non sei, que hai tempo que non o vexo, por certo. Aparece unha extraña porta diante de ti. Non parece que ninguén máis poida ver esa porta. Finalmente comeza. Agora, se me deses un momento do teu tempo, supoño que é Igor. A chave de terciopelo empeza a brillar no teu... Non sei se é unha chave solo feita de terciopelo ou unha chave recuberta en terciopelo. E que parte da chave está recuberta de terciopelo? Unha chave sen máis... Pero como abre a porta ao mundo de terciopelo, pois... Cousas. Imagino que a como se chama? Por donde agarras a chave, que eso sí que terá un forro de terciopelo ou algo. Anda, mira, Emo. Estábamos te esperando. A catástrofe diríxese na túa... no, a catástrofe aproxímase a ti. Xa se cobrou vidas humanas no seu camiño. Pero non tes nada que temer. Xa tes o poder para loitar contra ela. Parece que chegou o momento de usar o teu persona. A túa habilidade de persona é aquela... no, é a do comodín. Se fortaleces os teus vínculos, axudaránche a superar calquera proba. A nosa misión é facilitarcho. A miña contribución é darlle vida a novas personas. Misturando múltiples cartas de personas, podo transmutalas nunha nova forma. Isto é, noutras palabras, a fusión de personas. Tes o poder de utilizar múltiples personas, no, de ter múltiples personas no teu interior e usalas a túa vontade. Cando derrotes a un inimigo, as sementes da posibilidade que contés aparecerán ante ti como cartas. En ocasións pode ser difícil de comprender, pero debes non sei se de comprender ou de que, pero debes dominar o teu medo e alcanzalas. Cando obteñas novas cartas, por favor, non dubides en traelas aquí. Se estiveses desenvolvendo os teus vínculos sociais, entón
a persona gañará todavía máis poder. Somos outros de personas de confianza. Somos os teus? O teu servizo de fusión de personas de confianza. Maravilloso. Tal cual. O que pasa é que molaba máis cando no Persona 2, bueno, que son os mismos que os do 1, pero teñen nomes. No Persona 2 que están Igor e os 3 ou 4 músicos. Veladona e Nameless. Sí. E entón, como que eso, o sea, pegan máis como un equipo. Aquí parece Igor e sabes, o sea, non sei. Unha cousa un pouco curiosa. Serán os teus your chief resources, serán as túas principais fontes de forza. Farías ben en interiorizalo. Si, recordas que tes o vínculo da Arcana do Mago con Yosuke. Cada vez que fusiones unha... Vale, isto explico mellor eu co xogo. Básicamente, conforme vai avanzando o xogo, vamos a ter que facer un pouco de managing social. Isto é medio xogo de citas. Solo que non tes por que ter relacións románticas coa xente coa que tes citas. Normal, porque non é como outro. E entón, basicamente, durante o día podes escoller si explorar a mazmorra, combatir e tal, ou si quedar coa xente. Cando quedas coa xente, fortaleces os vínculos sociales, os social links, e eso despois, cada persoa está vinculada a unha arcana do tarot, unhas arcanas maiores do tarot, e en función do nivel que teñas con esa persona, do nivel que teña o vínculo social con esa persona, en plan, con ese individuo, non coa persona con ese individuo, cando crees unha persona do arcano correspondente, vai obter unha bonificación de experiencia, e obtén máis experiencia en función canto máis sexa o nivel. E de feito hai personas de alto nivel que só podes crear cando, de feito, as definitivas, que só podes crear cando tes os niveis, os vínculos sociais ao máximo. E logo, pois, non sei se no 4 danche outras habilidades ou iso só é no 5? No 5. Vale, entón olvidado o que dixen. Vale, e eso. O tomo que ves na miña man é o compendio dos compendio de personas. Registrar as personas que mantes no teu interior permitirache chamalas de novo máis adiante. Por favor, diríxete a min cando desexes usalo. E unha cousa máis. Gustaríame presentarche unha nova residente na nosa habitación de Terciopelo, que nos axudará na túa viaxe. Mari? Sí, podo irte. Encantada de coñecerte. Pregunta, pasou algo por aí? Que case se me cae un vaso, pero por sorte estaba valido. No, que escoitei así como un sonido, pero non... Un uf, por que pouco? No, así como un sonido de ordenador, pero igual era de outro, non sei. Esta rapaza ten cara de poucos amigos. Sintes que a coñeciches, que a viches nalgún outro sitio? No. Atopámonos en algún sitio porque estás aquí, puntos suspensivos. ¿Por qué estás aquí? Como vexas. A ver, lo lógico sería... Creo que nos vimos en algún sitio. Quizás eso explicaría por qué me resultas tan familiar. Y se acabó. Disculpa, esta é Mari. A súa alma todavía é moi nova, todavía é moi xoven. Cala, non lle digas máis do que necesita saber por agora. Como podes ver, pode ser algo brusca, pero por favor, entende que solo é unha aprendiz e desculpa a súa falta de modais. Esto sona que Margaret, como se pase moito, a despide. Got it ou I guess? Entendido ou supoño? Eu diría I guess. Vale, I guess. Supoño.
Marí levará o tema das cartas de habilidade. Usar estas cartas permitirá darlle aos teus personas novos poderes. Ademais, estou seguro de que te axudará a formar... Axudará a formar un vínculo entre ti e o mundo exterior. Ok. Marí contactarache máis adiante. Contactará contigo máis adiante. Por favor, síntete libre de falar con ela cando necesites os seus servizos. Cando desexes usar os seus servizos. Lembras as miñas palabras? Lembras as miñas palabras? É a terceira vez que nos repiten isto, non? Posible. O próximo ano é un punto de non retorno no teu destino. Se o misterio queda sen resolver, o teu futuro quizáis se perda para sempre. Manteño o dito. A derrota nesta batalla non só é... A derrota nesta batalla non é... Ah, non, a derrota na batalla non é o único xeito de que a túa viaxe chegue ao seu fin. Por favor, non o esquezas. Vale, sí, que podes perder de outras formas que non sexa simplemente perder nunha batalla. Hai máis condicións de game over. Deixamos mentres aquí pola tua propia vontade. Algo se escoitou, sí. Ah, por certo, moi boas, Agos. Agos. Vale, que estaba dicindo... O que pasa é que non sei que foi, sabes? Sonaba como un sonido do sistema, como un aviso do sistema, pero eu miro no OBS e non me di nada. Non sei que pasou. A próxima vez que nos encontremos, virás aquí pola tua propia vontade. Teño ganas de verlo. Ata entón, deica logo. Vale. Pois agora que levamos como hora e media de xogo, vamos a comprar toda antes de olvidarnos. Que desgracia. Que dis? Vamos a comprar... ¿Dónde se compra? ¿Aquí ou...? No norte. Sube, no. Sigue para arriba. Vale. No, de feito, intenta buscar. Sabes cal é o control para trasladarte? No. Creo que teño por aquí aberto todavía. Ah, creo que topei. Sí, é a F. F no chat. Distrito Norte. Vale. Pues Distrito Norte. Puede ser aquí. Por moito que nos apetezan croquetas, supoño que non aquí. Mais ao norte. Correcto. O fondo de todo, as máquinas de refrescos. Sí. Vexo bastante... pero non podemos comprar nada agora. Sí, agora... espera, non sei, claro, os estaban esgotadas. É a partir do seguinte luns. En fin, pois nada, agardar e o deixamos por hoxe. Deixámoslo por hoxe? Ou... Sí. Vale. Pois ao final non loitamos. Ao final non loitamos, non? F. Bueno. Gracias por aguantarnos. He pasado unha boa semana.